A Agrupación Deportiva Portodosón organizou o domingo 13 de decembro a cuarta edición da Proba Simpson. Unha competición en liña que une o Centro Urbano de Portosín e o do Portodosón. A proba, incluída no calendario da Federación Galega de Atletismo, estaba prevista para as 10:30 da mañá. Estivo controlada polo Comité Galego de Xuíces. A Simpson 2015 foi espectacular. Na liña de saída víanse caras moi coñecidas no atletismo e cun currículum impresionante. Dende Pedro Nimo ata Chema Martínez, pasando por corredores de alta talla internacional como Manuel Hurtado, Alejandro Fernández ou Robertas Geralivicius. Non é o normal nunha carreira popular un grupo tan importante de estrelas. Os organizadores predicían unha gran cantidade de corredores e non se equivocaron. A proba bateu o récord de anotados, pois na listaxe definitiva había preto de 2.900 inscritos entre maiores e pequenos. Na liña de saída podíamos ver ao secretario xeral para o deporte, o alcalde do Portodosón, Luis Bagazo, e o veterano adestrador galego, Alfonso Ortega, que foi homenaxeado polos organizadores, pola súa longa e exitosa traxectoria. Falamos con él e estas foron as súas palabras. Buenas, estoy, digamos, un poco emocionado por este reconocimiento que se me han hecho, porque claro, me han hecho bastantes reconocimientos, tanto de la Junta como de la Federación Gallega, la Federación Española, Consejo Superior de Deportes, pero claro, esto es para mí ha sido algo especial, porque no, primero porque no me lo esperaba, segundo porque es un sitio incluso diferente a de donde yo vivo y demás, y la verdad pues me siento muy satisfecho y muy orgulloso, y tengo que incluso felicitar a esta organización porque carreras como estas tenían que haberlo en muchos sitios de Galicia. Hoy el atletismo popular ya digo que está comiendo mucho terreno al otro atletismo, pero esto es muy bueno porque es saludable, no con la idea de ganar o de conseguir un récord o unas medallas, sino simplemente por el placer de disfrutar de la carrera y que participen incluso los niños pequeños. Los padres debían de aportar a sus hijos y traerlos para que corran este tipo de carreras. La verdad, Diego, estoy muy orgulloso. Una vez incluso que esto lo he dejado ya de una manera, digamos, más activa, como he tenido hasta ahora, pues la verdad, ya digo, me siento emocionado y muy orgulloso y muy agradecido por este homenaje que me han hecho aquí. Ás 10:30 da mañá deuse a saída aos 1.900 inscritos na proba en liña. As posicións definíronse nada máis darse o pistoletazo de saída. Xa nas rúas de Portosín formouse un grupo de favoritos na cabeza, que aos poucos se foron distanciando do resto de competidores. Nas primeiras rectas da AC550, estrada que estivo cortada ao redor dunha hora para que poidesen correr os participantes en contratempos, o vencedor deixou constancia de que nesta edición ia por todas. Deixou aos seus compañeros de fuga atrás e foise en busca da meta. Pero 10 kilómetros dan para moito e máis aínda cun percorrido tan sinuoso e difícil con constantes subidas e baixadas. O tempo tampouco acompañaba, aínda que nesta ocasión favorecía a Leikili, pois durante todo o percorrido sopraba un vento forte e racheado que dificultaba o paso dos atletas. No quilómetro 8 o marroquí deu síntomas de fraqueza. Manuel Hurtado colleuno nunha subida correndo os dous xuntos un treito. Pero cando o asfalto volveu nivelarse, o vencedor desta edición apurou o paso e deixou o seu compañeiro de escapada atrás para chegar á liña de meta en solitario, un tempo de 30:40. Falamos co gañador Hassan Leikili. Bueno, otra carrera más para mí este año. Como estoy bien, tengo que contribuir a ganar todas las carreras de Galicia. Hoy hay mucho nivel, la verdad. Hay atletas de mucho nivel. Fui a internacionales como Chema Martínez, el Pedro Nimo, Alejandro Gómez, el Hurtado, Manuel Hurtado. Hoy la verdad fue buena carrera y como estoy bien, estoy preparado, entonces estoy intentando para ganar esta carrera.
desde el kilómetro 2 casi hago cambio, pues solo durante la carrera hasta la meta. Bueno, entonces estoy muy contento con mi entrenador también, lo que me ha ayudado mucho, el Santiago de Rivera, y que me ha ayudado mucho este año para entrenar bien y para quedar pronto por todas las carreras. Y gracias a vosotros también. O segundo caixón do podium foi para Alejandro Fernández, a 6 segundos. O terceiro posto ocupouno Manuel Hurtado. Solange Pereira, que se fixo co seu terceiro título consecutivo da Simpson, cruzou a liña de meta en 35.03. Seguida de Paula Mallobre e Sandra Mosquera. Solange mostrábase moi satisfeita ante as nosas cámaras. Hola, soy Solange Pereira e hoxe aquí na Simpson pude acabar o meu terceira vitória consecutiva. Estoy moi contenta. Hoxe o vento notouse bastante durante todo o percorrido, pero a verdade é que me encontrei con moita forza e creo que pude facer a miña mellor marca nesta carreira, así que estou moi contenta e agora a seguir e desexo a todos unhas felices festas, que as pasen correndo as populares que haya por Galicia, que así tamén se disfruta as festas con deporte e como non se pode ser con algunha carreira popular, pois moito mellor. A carreira, que foi seguida por numeroso público nunha pantalla xigante, foi cualificada de espectacular, pois os atletas non escatimaron esforzos para chegar nos primeiros postos. A localidade sonense viuse desbordada pola gran cantidade de afeizoados que acudiron a presenciar unha gran proba deportiva. As categorías menores tiveron tamén cabida nesta festa. Así programáronse probas dende cadetes ata prebenxamíns. Case 1000 atletas participaron nelas. A carreira máis numerosa foi a que compartiron os infantís e cadetes, tanto nenos como nenas. Case 200 tomaron a saída. 3.000 metros de percorrido tras os que vimos chegar a meta en primeiro lugar ao cadete Adrián Núñez, do atletismo máis nove de Moraña. Tras el, os dous primeiros da categoría infantil, Pablo Díaz, do Millarrayo, e Samer Alonso, da Estrada. No oitavo posto, a gañadora en nenas, a infantil Lucía Martínez, da Universidade Santiago de Compostela, chegando a primeira cadete no posto 18, Alejandra Domínguez. Os alevíns tiveron a súa hora de saída unha vez rematada a proba absoluta. Neste caso, tiñan que percorrer 2.000 metros, na que o triunfo se decidiu ao sprint. As posicións finais foron primeiro Pedro Arufe, seguido de Brais Picón, e de Sonia Rivadulla, a primeira nena. A última carreira competitiva era reservada aos benxamíns, cun percorrido moi curto de só 500 metros que se impuxo, con certa folgura, Francisco Resua, aos case 100 participantes. Por último, quenda para os prebenxamíns e chupetes. Toda unha delicia ver as rúas repletas destes futuros atletas e dos seus entusiastas familiares, que sempre dan colorido a este tipo de probas. Como é habitual, a entrega de premios serviu para o recoñecemento do esforzo de todos os gañadores. Neste acto podemos ver as autoridades locais encabezadas polo alcalde Luis Bagazo e o presidente da Federación Galega de Atletismo, entre outros. O alcalde fainos unha valoración da carreira. Bueno, pois rematamos a cuarta edición da Simpson 10K de Porto do Son. A verdade é que eu creo que é unha carreira que xa temos máis ou menos consolidada. A verdade é que este ano tuvemos 3.000 corredores. Bueno, pois o tempo axudounos e creo que xa próximos futuros edicións da Simpson serán un referente para todos, non só os sonenses, sino da comarca, sino incluso da xente que nos visita xa incluso a nivel nacional. Eu quero agradecer a toda a organización, pois a Consejería de Deportes, aos voluntarios, a Protección Civil, a xente que participou, aos propios sonenses, que se portaron moi ben, e aos patrocinadores, e que nada, aquí esperamos na quinta edición do ano 2016. Muchísimas gracias. Vémonos o próximo ano na quinta edición desta proba en progresión constante.